Vale. Terceiro punto, propostas e procede de designación un xuíz de paz, xuíza de paz e sustituto ou sustituta. Vale. Despois de haber feito o expediente, que corresponde á xuíza de paz, propomos a proposta é a de Abelina Rodríguez Losada, que era a xuíza de paz que está na de máis que representar. Vale. Se non hai máis candidatos. Sí, só nos presentamos. Vale, o sea, por unanimidade. Sí. Nosotros proponemos ao Ministerio de Justicia e, bueno, ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia e, bueno, realmente aceptan a quen se le propón. Ben, cuarto punto, dación de conta de decretos e resolucións. Todos temos a vosa disposición. Rogos quinto punto. Eu quería... Podo? Sí. Sí, porque teño algunha dúda. Vale. Por exemplo, no decreto número 13 é o pago da caldeira para o centro de saúde. Vale, no pleno do día 30 de novembro eu mesma lle preguntei se se comprara, como se solucionara o problema do tema de que o centro de saúde estaba sin calefacción. Vostede naquele pleno comentárame que non se comprara unha caldeira. Voume remitir o que está escrito en acta, tal cual, porque as actas redatas a secretaria, que non a redata nin o BNG, nin o PSOE. Entonces, como sempre teñen vostedes a tendencia a acusar a que o BNG manipula información e verte falsa información, vou ler a acta, voume remitir a acta. Entonces, cando facemos referencia a como se solucionou o problema de que o centro de saúde estaba sin calefacción, pregúntolle, pola calefacción do centro de saúde vai con peles e con gasóleo. Traballan as dúas? Pregúntolle eu. O alcalde di que a idea é que funcionen as dúas. María do Mar pregunta se ten algo que ver coa do Concello. O alcalde informa que non e di que hai un centro de calor de peles no pabillón, pero a representación da Casa da Caldeira pechou en España e non temos servicio técnico e o software non vai e non atopamos unha empresa que o arranxe. Dona María do Mar pregunta se montou outra calefacción no centro de saúde. O alcalde di que non. Suplimos a de peles cando non arranca e hai que volver a de gasóleo. A caldeira de peles valeu 40.000 euros. María do Mar indica que así estamos sempre con problemas. O alcalde di que están conmutadas e prefiro peles que son menos contaminantes. Isto foi o 30 de novembro. Xa sabíamos que dende principios de mes había problemas no centro de saúde porque non tiñan calefacción. Nese pleno eu preguntei reiteradas veces se se comprara unha caldeira, como se arreglara o problema. Resulta que entra un decreto pago da caldeira con fecha 5 de decembro. Pago da caldeira, un pago é que a obra xa está feita anteriormente. Entonces, vostede, o 30 de novembro no pleno, mentiu-nos a cara descaradamente. Eu dixen o que a mí me constaba. O que a usted lle constaba? Se a calefacción xa levaba funcionando de días e o día 30 dice que non comprou unha caldeira cando xa estaba colocada no centro de saúde. Cando se comprou? O día 5? Non. O día 5 é o rexistro do decreto do pago, que é diferente. O pago efectúase sempre cando as obras están feitas e rematadas, verdade? Co cal esa obra estaba feita anteriormente. Supoño. Non, supón non. É que vostede aquí nunha mesa dun pleno negounos que se compraron a caldeira. Incluso no vídeo que está grabado en pleno directo soltounos unha parrafada de que era austríaca, de que non sei que, de que non sei cuánto, que estaba conmutada cas placas do teito, e agora resulta que temos unha factura dunha caldeira de gasoil que xa usted era sabedor no pleno do día 30, que era tan fácil como decirnos
Comprouse unha caldeira nova, púxose, non pasa nada. O tema é, por que nos minte? Si sabe que o vamos a descubrir, que revisamos a documentación, por que o fai? Despois somos os do bloque, os dos fakes e os dos bulos. Isto que é? Pero vou máis alá, vou máis alá, porque me tomo molestias co meu traballo, vale? E como no tema construción teño experiencia de 12 anos, tomeime a liberdade de chamar a empresa que lle montou este a caldeira. Sabe canto vale, que precio nos deu a mesma caldeira, o mesmo modelo? Quere que yo diga? 2.359,50. O seu precio son 3.800 máis IVA. Eso, a mesma persoa que lla montou aí, Inda así, pedín un segundo presuposto a un veciño de Abavides, porque tamén é interesante darlle as obras aos nosos veciños, vale? E temos calefactores no noso concello sin recurrir a Xinzo, vale? Ese veciño deu unha caldeira por 3.025, IVA incluído, mentres a usted lla puxeron por 3.800 máis IVA. Estamos falando que no mesmo presuposto, esta mesma empresa, o precio que me deu a min, son 3.019,50, e a vostede sonlle 4.598, 1.578,50 euros de diferencia. Si vou ao presuposto B, estamos falando de 1.000 euros de diferencia. Mire, isto que é un cachondeo. Tiramos cos cartos, sobranos. Nunha caldeira, 1.500 euros de diferencia. Aquí non se valoran outras opcións, non se piden outros presupostos, como outros concellos. Traballamos sempre co mismo, con estes precios. Estes cartos non son seus. Estes cartos son de todos os veciños e de todas as veciñas. Estamos falando dunha factura que ten unha diferencia de 1.578 euros. Casi nada, Terminou? Non terminei. Entonces, aparte de que nos minte, aparte de que está escrito en acta o que vostede dixo, aparte de que está grabado en directo e aparte que teño a documentación contrastada, isto é de moi mal gusto e é unha falta de respeto ao grupo da oposición. Porque nós accedemos aos decretos e vamos a ver o que se compra e o que non se compra no concello. E accedendo ás facturas nos podemos valorar segundos presupostos e terceiros, como fixen eu, que xa non me quedei con un, quedeime con outros dous. E que atopemos isto é vergonzoso, porque se isto pasa cunha caldeira, cunha factura dunha caldeira, non me quero imaginar que aquelas facturas que son complicadas de controlar, tipo reparacións, tipo suministros e tipo un montón de cousas máis, Pero entonces a non nos acusen de mentirosos, porque isto que pasa aquí non lle vamos a permitir a naide, que se nos diga na cara de que non se comprou unha caldeira e despois, 5 días despois, meta a orde de pago. A orde de pago, Non o proxecto nin a memoria, a orde de pago. Págase unha vez que as obras están executadas. A caldeira estaba posta desde mediados de noviembre, e vostede sabíao, e nós tuvemos pleno a finais de noviembre. Co cal, a miña pregunta, se se cambiou ou se puxo outra caldeira, vostede tiña que ter contestado que sí. A nós, como grupo de oposición, non nos iba a parecer mal, porque hai que solucionar o problema. O que nos parece mal é que nos minta descaradamente a cara, e non llo vamos a permitir. Terminou? Sí. Vale. O problema está solucionado e eu permítome o expediente, nada máis. Non tengo nada E tamén nesa factura faltan as autorizacións pertinentes de industria, que non están aí desglosadas. Os permisos. Os permisos de industria, dice. Non sei, non me... Eu deso non entendo. Eu intentei pedir... Remito o expediente. O mellor no expediente están, ou o mellor non é necesario... Expediente, a factura está aquí. Na factura non hai nada. Pero que eu estou dicindo que o mellor non é necesario, non o sei, non chego hasta aí. Non está dentro das miñas capacidades. Pero as súas capacidades, perdóneme, que lle dé un consello, porque eu tamén dou consellos no que eu controlo, é non quedarse con
con un presuposto. Vale, eu estou dicindo, o problema está solucionado, que a mí o que me consta, e remitios ao expediente. Non sei se está insinuando algo, pero eu non me dou por aludido. Segundo, se hai algo ilegal nese expediente, denuncio. Vale? Non teño nada máis que dicir. E nos expedientes do Concello de Trasmiras, se hai algo ilegal, denúnciano. E se eu, como alcalde, cometo unha ilegalidade, denúnciano. É a súa obligación. Sabemos perfectamente o que temos que facer, non fai falta que nos digas. Por lo que entonces eu remítome ao expediente e remitios a que o problema está solucionado. Vale. Bien. Quinto punto, roubos e preguntas. Espera. Máis, sí, vale, perfecto. No decreto 34 sobre o proxecto do Parque Biosaludable, onde se vai a facer? O Parque Biosaludable? Sí, Parque Biosaludable. Aquí, detrás do Centro de Saúde. Tamén, creo que debe estar no expediente tamén. Ou polo menos o técnico en a memoria está. No decreto non especificaba, por eso vale, pero a de información dos expedientes ustedes teñen acceso e poden revisar. E tamén lle podemos preguntar a vostede en pleno. Claro, Pois xa está. e os remitios ao expediente. Pois xa está. Miren no expediente hai planos. Eu tamén chegar a preguntar, no decreto número 41 aparece aquí unha factura de hormigón, 1.500 euros de hormigón, onde se usou? Se me dices unha factura de 1.500 euros de hormigón, se non me das máis datos... É que non nos hai. Non nos hai. 1.500 euros de hormigón. Non, ten que haber máis datos. Para obras de Obradoiro non creo. Vale, perfecto. Mira como hai máis datos. Entonces, se é de obras de Obradoiro, é en Soltero. Soltero. Perfecto. Sandra. Non, quero che preguntar. Por que os funcionarios do Concello non levan diñeiro cando teñen que facer algún pago? Por que adiantan ir o seu diñeiro despois de paso? Como? Adiantan o diñeiro, normalmente, e despois pásaselle. Por que? Por que non levan o diñeiro? Pero que? Home, eu funcionario do Ayuntamiento. Eu tamén, cando teño que salir a un viaxe ou que sea, tamén adianto eu. Pero por que? Porque é así. Cando vas a ITV ou cousas así que xa están programadas, por que non estás a pago? Podes pagar con anterioridade. Podes pagar con anterioridade, sí. A mí ningún funcionario ou ningún operario me protestou. Como se fai falta do meu bolsillo. É do Ayuntamiento. Podes pagalo xa antes disso, podes pagar. Porque o baile o paga do seu bolsillo despois se lle pasa. Non sei, porque a mí nunca me dixo... A mí dime o propio operario, dime tranquilo que xa o pago despois. O sea, pero é que pasa non entendo, non é unha ni dúas, pasa moitas veces. Pero é que non entendo eso. Non entendo cal é o problema. Porque non é lógico, non? Se é do Ayuntamiento non é dir que pago o Ayuntamiento, non dir. Pero o Ayuntamiento xa o paga. Vale. Pero por que? Por que pon o diñeiro? Eu non teño... Primeiro, é despois se lle pasa. Non entendo... Como? Como que non? Como non pode haber constancias está aquí? Vale. Cal é a pregunta? Como cal é a pregunta? Que non entendo deso. Que por que pagan eles despois se lle pasa o diñeiro? Porque neste caso, por exemplo, que nombrou vostede da ITV, o propio operario se ofrece voluntario a facelo e despois que xa cobrará. Está ben. Non son grandes cantidades. Non, pero... Vale. Son moitas veces. Sandra. Non sei que... En el decreto 56 hay una factura de 7.523,65 euros. Dos son de Avante Ingeniería, una por redacción de proyecto y otra por dirección de obra de mejoras de abastecimiento municipal. Pero que las dos son de la misma cuantía. ¿Por qué? De 1.573.
Pois non o sei. Porque será así, a dirección de obra e o proxecto coincidirá. Eu aí non entendo cal é a... No, es que una es por redacción de proyecto y la otra es dirección de obra. Pois coincidirá a cantidad. E logo... O traballo estará valorado así. Non o sei. Es la tarifa base. Luego hay un contrato publicitario con la región que son 635,25, que son los que llevan ahora la página del concello. Non. Pois é que non o sei, non me sei esa... Enterareime de ese... Eu supoño que 600 e pico euros será ou de algún traballo que se encargou que... Pon traballo publicitario. Vale, traballo publicitario, pois será o anuncio de algún traballo, pois de algún especial de Nadal ou algo, é que non o sei. Na factura teria que especificalo ou no expediente estará especificado para que foi. É o presuposto firmado de autorización de ese servicio firmada. Vale. O sea que no Concello ten que estar todo eso, está a tua disposición cando queres mirar, non hai problema. Luego en el decreto 62 hay una factura para Samaín de 1.040 euros en luces. Sí. ¿Dónde se pusieron? Eso foi... Esos son os gastos. Sí. En luces, dices? Sí. Parte en Samaín que debería estar todo oscuro. Estaba todo oscuro. En luces? En luces. É que non o sei. O mellor a empresa fai eso, pero o servicio foi outro. Non o sei. Alumeado de luces, apaga su pueblo... Cada pregunta que facemos non sei. Sabes algo como alcalde? Non teño eso na cabeza, pero... Como pone alumeado do Samaín, pues será por lógico que es por luces. Vale, pois ao mellor non. Ao mellor é alquiler dun generador ou... Non. Hai outro. Os alquileres de generadores están en outros decretos. Leas os decretos. Bien, perfecto. Y en el 64 hay una factura por la andaina de 1.735,82, pero es que hay 990 euros por el alquiler de una carpa. ¿Dónde se puso la carpa? Vale. Que usaron a carpa para os pinchos. Eu xa digo, contestaráselle. Non, contestaráselle non, usted fixo a andaina. Sí, eu estaba na Onde andaina. estaba a carpa posta? Pois eu ahora mesmo non sei de explicarlle do tema... Pero non sabe onde pon unha carpa o día dunha andaina, en serio? Que eu ahora mesmo non o sei dicir, explicaráselle. Pero vamos a ver. Se estaba na andaina, como non sabes? Factura de luces, o pueblo apagado, non hai luces. Factura de carpa, non hai carpa. Pero que estamos, de cachondeo? Vale. Home, en serio, usted quere que vayamos a Fiscalía? Sí, sin problema. E que lle mandemos a estas empresas sin problema. a Hacienda que lle fiscalicen as facturas? Que llas empecen a fiscalizar as empresas e despois lle pidan a usted as actuacións? En serio, que quere? Porque isto é unha tomadura de pelo, Están a súa disposición sin problema. Pero que disposición se non sabe nin onde coloca usted unha carpa? Pode facelo sin problema ningún. Puxos a carpa, sí ou non? Eu non, ahora mesmo non lle sei contestar esas preguntas. Contestarelle cando me entere. Cando se entere, pero se a andaina xa foi en noviembre, cando se vai enterar usted, dentro de 3 anos? Preguntarei. Pero se estaba na andaina, se teñen 78 fotos colgadas no Facebook. Bien. E revisámolas todas e non hai carpa. Vale. E as luces máis do mismo. Subiron as fotos todas do Samaín e non hai luces, estaban todas escuras. Perfecto. Por que pagamos unha factura de 1.040 euros de Samaín de alumeado e 990 de carpa? Na andaina. E non hai carpa. Madre mía. Mais? Debía che chegar. Vale. Quinto punto, robos e preguntas. Sí, hay un domicilio en Casas que los desagües le van a la calle. No tiene... Imagino que sabe qué casa es, porque tienen protestado varias veces. Non me consta. Ahora mismo non me consta. Vale, Que van á calle. Que van os desagües á calle. Sí. Usted está a decir.
El agua toda le va para la calle. Tanto de la lavadora como de los baños, todo. Entonces, Vale. si viene sanidad, se le cae el pelo. ¿A quién? A los dueños de esa casa. Por ir los desagües todos a la calle. Vale. Porque es insalubre. Y hay una niña pequeña en esa casa. Bien, a mí non me consta eso que vostede me está dicindo. A mí me consta de que han estado tanto los dueños como el hijo y la nuera aquí pidiendo que se solucione. Vamos a ver, por eliminación. En Casasa me consta que vive unha nena pequena. Sí. Entonces dou por feito que me está falando de uns veciños que viven en Casasa que teñen. E non me consta que lle vai o desagüe pa a calle, que non me consta. De todas formas, ainda o outro día estuveron comigo, estuvemos falando de outros temas e non mo plantearon. Non teño problema ningún en chamalos e interesarme por ese problema, pero que estuveron a entronte, estou dicindo, comigo, e non me plantearon nada disso. Eu falarei con eles, sin problema ningún. Y también una solicitud de un contenedor de papel para la parrillada, porque tenemos mucho desecho de cartón y papel y no tenemos cómo reciclarlo. Perfecto. Explicolle un pouco. Nós temos delegado a recollida de residuos na Diputación. Na Diputación hai unha ordenanza. En base a esa ordenanza temos a obrigación de acatala a todos os concellos. Si é posible, e se estamos de alguma forma pode instalarse, eu doulle traslado a Diputación. De todas maneiras, unha solicitude por escrito da propietaria do negocio non está mal, porque eso axuda a xustificar a petición dese contenedor do Concello. Mais? Vale. Os restos da corta das árbores que estaban amontonados desde o 1 de setembro ali onde a parrillada, que se lle recordei no anterior pleno, cando se vai retirar eso? Eso, cando poida a Diputación. Eu reitereille máis veces que unha o problema, ao parecer tuveron un problema gordo no camión e a explicación que me están dando a mí, que en canto poidan, en canto poñan o camión que se encarga deso para retirar esos restos, que o virán a recoller. Vale. Despois tamén en Abavides, o da persiana, que tamén se yo reiterei. Paseille aviso a Raúl, está Raúl pendiente de facelo, se non lo fixo. E tamén sobre o centro de social de Abavides, pois os canalós que están tamén esmagados os da forma. Pasolle a Raúl. O da páxina web nova do Facebook de Trasmiras, que non xestiona? Creo que estamos gestionando. No, eu non. Creo que estamos... A página do Facebook? Sí, a nova que criastes. Un dos que se xestiona sou eu. Vale. Un dos que o xestionan. Que Hai unha empresa por detrás. No, hai unha empresa. Hai algún contrato? Non sei, estamos preguntando. Non hai nada de... Pero se houbera unha empresa, Está seguro? Habría un contrato e ustedes accederían a él. Está seguro? Seguro. Seguro? 100%. Algo máis? Sí. Non sei se vostedes máis. A min gustaríame saber por que hai veciños en Escornabois que están pedindo permisos para cortar leña e non poden. Moi sencillo. Automáticamente que se fai, que se ordena un decreto e se resolve unha concentración parcelaria, non poden, suspéndense todos os permisos de corte. Todos. Sobre todo por culpa de que nesta concentración en particular vais a valorar os carballos. Na reunión que tuvemos unha vez firmado o contrato cos veciños,
non reclamaron outra cousa máis que non se cortara ningún carballo. Foi o que ali se lle reclamou tanto aos técnicos de estruturas agrarias como ao conselleiro de Medio Rural. Os veciños os técnicos. Os veciños os técnicos. Entonces, automáticamente suspendeuse e controlouse. Naquele momento había en torno a 21 permisos dados. Eso que quere dicir? Que eses permisos tiñan un ano de vixencia para facer esas cortas. Que por eso, a día de hoxe, hai veciños que están facendo esas cortas. Vale. Automáticamente, todos os resto, desde que se firmou o decreto, houve 14 solicitudes. 14, das quales 2 autorizáronse. Houve 2 permisos que se autorizaron. Xa lle adianto que estou pendiente de, na semana que ven, que me poñan fecha. Van a vir os técnicos e vamos a intentar solucionar o problema, pero cos veciños, cos propietarios. Entonces, na semana que ven teremos unha reunión cos veciños da parroquia de Escorrabois e intentar buscarle unha solución a ese problema. Pero hai que ter en conta, sobre todo, que é un tema sensible e complicado. Por qué? Porque unha cousa é o que queira cumplir a lei e outra cousa é o que ao mellor non cumpla estrictamente a lei. Entonces, iso é o que hai que explicar aos veciños e xa che digo. Na semana que ven explicaremos os técnicos de medio rural, tanto de montes como os de estruturas agrarias, e como eu, que estarei nesa concentración como representación do Concello. Pode ser que mentre non se execute o aparcelamento non poidan volver cortar leña? Non. Non? Repito. Está seguro? Repito. Hai 14 solicitudes. 14. Vale. Automáticamente, desas 14, xa houve 2 que foron tidas en conta. Nunha concentración parcelaria podes facer podas e podes facer labores de mantemento da masa arbórea. Vale. E podes autorizar, en casos especiales, certas cortas. O que quero é que sean os veciños os que tomen esa decisión. Por eso, eu vou a convocar na semana que ven aos propietarios todos, quen queira vir, quen queira cortar leña, nas condicións que as van a poder cortar. O que non van a poder facer baixo ningún concepto é nin superar 10 metros cúbicos, que é o que permite a lei para autoconsumo, e sobre todo hai un estudio medioambiental feito, e entonces ao mellor hai certas zonas que xa non van a poder tocar. E sobre todo, Confederación Hidrográfica marca uns límites hasta onde se pode cortar e hasta onde non. Nesa zona, dás a coincidencia de que hai regatos marcados por Confederación Hidrográfica e que ten a competencia Confederación Hidrográfica de decir si se pode ou non se pode cortar eses árboles. Entón, iso é o que lle quero explicar aos veciños, para que lle quede claro. E se non se ten feito hasta o momento permiso ningún, é porque así o trasladaron os veciños nesa reunión, non por outra cousa. Pero sí, a partir da semana que ven, ao mellor, hai casos que sí que se vai a poder cortar. Habrá outros casos que por Confederación Hidrográfica ou por afectación de medio ambiente non van a poder cortar. Ou incluso por patrimonio.
É dicir, de maneira xeral, se fa unha solicitud de corta, non se pode, non? Depende en que condicións. É que eu preguntei yo a unha xente e díxome que non se pode cortar porque se necesita un informe favorable de infraestructuras agrarias, ademais do permiso pertinente que hai que pedir. Perfecto. E iso todo na zona de contratación parcelaria. Sí, É o que me dizo a xente. E falou ben. Haberá casos excepcionales que estean tamén de antes. Non, os casos que están de antes teñen o seu permiso e poden acceder sin problema ningún. Por eso. Cando eles o solicitaron, a administración autorizou-nos a cortar sin problema ningún. E a min constame de que hai xente que ainda o ten en vigor. Que hasta primeiros de febreiro, porque foi cando yo tramitei o ano pasado, porque ademais aparte pedinlle o permiso, e poden cortar leite. Por eso me sei a fecha. Agora, os que solicitaron a posteriori de firmar o decreto, ten que se revisar se se pode ou non se pode. Efectivamente. É dicir, pero como norma general... Hasta o momento, non se permitiu ningún porque así o trasladou o pueblo, os propietarios. Mayoritariamente nunha reunión a que estaban convocados calquera propietario que quixera ir. Evidentemente non falaron todos, non deron todos por escrito, perfectamente. Pero se os que falaron... Eu estaba yo poñendo nun caso hipotético de unha solicitud de corta, pode ou non se pode. Depende, hai unha lei que hai que cumplir. Claro. Se tú queres cortar un carballo ao lado dun regato, non é que quen xo impide é a Confederación Hidrográfica. Non é estruturas agrarias nin é montes. Se tú queres cortar, hai unha zona afectada por patrimonio no Alto do Raval. Dependendo do órgano competente. Se tú queres cortar ali un carballo ou unha masa de carballos, tú tens que pedirlle a patrimonio ese permiso, pero en condicións normales, haxa concentración ou reestructuración ou non, independientemente. Despois, aquí onde estamos falando que interven estruturas agrarias, se tú vas a valorar a finca e o continente, ou sea, o continente e o contido, que son os carballos, en canto non estén valorados, en canto non estén feita o... Enquanto se tiña feita a concentración? Non, o estudio previo. Claro. Onde estén finca número tal, tantos pés de carballo ou tantos metros cúbicos, dependendo. Clasificación. Hasta que non se termine o inventariado todo. Efectivamente. Vale. Entonces, no momento que este todo inventariado, no momento que este todo feito, tú despois vai haber unha base de datos na que tú podes dicir dos 100 carballos que teño eu... Isto todo ao final o que fai é demorar o proceso para pedir solicitudes. Non. As solicitudes van a poder facer a partir de que nos poñamos de acordo cos propietarios como o facemos e como o planteamos. Vale? Porque o que non pode ser querer soplar e sorber. O que non van a querer cortar os carballos unhos veciños, pero despois que lle den carballos cando este de volta. Vale? Ese é o objetivo. E sobre todo, se vamos a facer unha reestructuración parcelaria na que se vai a ter en conta criterios ambientales, criterios patrimoniales e criterios de masa arbórea, tú non podes dar permisos a que corten o que queiran. Entendes o que te quero dicir? Entonces, por eso teñen que estar baixo unha vigilancia, baixo un control, eses permisos. Entonces, a partir de aí, ponémonos de acordo cos propietarios e diremos, vámonos a facer con este criterio. E o que teñen que ter claro calquera veciño é que vai a ser inspeccionado todas as fincas e todas as cortas por agentes forestales. E despois cada un terá que ter as consecuencias. O que fixo ben, pois non terá consecuencia ninguna. Ao mellor o que faga mal, pois ao mellor ten algunha consecuencia. Ese é o que me refiro. Vale, pero ten que haber un control e ten que haber un criterio. Non é abrir a mão. Porque non é o que queren a maioría dos propietarios. Ou o que queremos a maioría dos propietarios. Vale.
A min gustaríame saber que foi da antiga fonte que había en Trasmiras, que estaba mirando po cuadro que temos ali, que estaba diante do Concello, porque anduvo rulando polos WhatsApps unha foto de que está nunha casa particular. Podo lle enseñar a foto. Na miña non. Pero bueno, recoñecerá que esta que eu... era a fonte de Trasmiras. Porque que houve varias xente en Trasmiras que me dixo que sí. Parece... A cara parece. Está dentro dunha casa. É unha casa particular. Neste concello vendeuse a fonte, fixos algo con esa fonte? Non. Porque hai xente que me asegura que cando vostede chegou, esta fonte estaba aí posta. Vostede ou o antigo alcalde que faleceu. Aí están as cousas. Pois... E gustaríame saber a súa versión porque anduvo rulando por moitos WhatsApps. Eu vou dicir unha cousa, digo ya donde hai unha acta. Eu denunciaría ese feito. Pero se é unha fonte que está aquí, cámbiase o adoquín diante do Concello, non sabemos onde vai parar a fonte que estaba diante do Concello. O adoquín cambiou usted? Fixo usted esa obra? Esa obra estaba feita sendo eu alcalde. Estaba Pero non me feita. pregunte onde vai Ou todos... fixo a usted? Non. Esa obra fixose sendo eu alcalde. Vale, perfecto. Repito. Entonces, se esa obra se fixo sendo vostede alcalde e anteriormente a obra había aí unha fonte, onde está a fonte? A mí non me consta... Vendeuse, regalouse, tirouse con ela, que se fixo? A mí non me consta nada desa fonte. Que mo asegura é xente de Trasmiras, Que non lle estou quitando xente razón. de 70 ou 80 anos, Eu estou dicindo que eu non sei onde está esa fonte. De verdade. Non me consta que... E vostede mándame denunciar a min se teño constancia. Claro, eu non sei onde está esa fonte. Vostede é alcalde, estoulle dicindo que esa fonte está nun domicilio privado, unha, fixo a obra e non sabe onde mandou a fonte. Que non a matía a ningún lado. Matamos de entonces a doquín encima, pero que a cara é a da nosa fonte de Trasmiras. E a obra esa... Perdón, e a obra esa poderías acceder ao expediente. Sí, perfectamente, sin problema ningún. Sendo eu alcalde, fixos esa obra. Donde se foi esa fonte? Pois non o sei. Pero tiene que estar registrado de eso guardó, digo yo. Ou se vendeu, habería un contrato de venta ou algo. Que non... En el expediente tiene que estar registrado que se hizo. Está a súa disposición. Foi por un... Eu acórdome que foi como unha plaza para a feira, para facer a feira. Donde está a fonte? Eu hasta... Acórdase quen fixo a obra? Por un casual? Sí. Quen? Explotación medioambientais. Sei que fixo esa obra, fixarei a explotación medioambientais. Pois mira o expediente, busca a fonte, por favor. É que non o sei. Porque eu quero contestarlle aos veciños onde está a fonte. Alguén sacou esa foto. E esa foto rulou polos WhatsApps de grupos de xente de Trasmiras. De que entonces a xente de Trasmiras sabe onde está esa fonte, porque eu non o sei. Hai unha persona que pode saber. Perfecto. E eu non vou dicir onde está, que tamén o sei, que quede claro. Pero que entonces o sabe, non o dice... Pero que usted o alcalde, o que primeiro está dicindo que fixo vostede a obra. Pero que eu estou dicindo que eu non o sei. Vostede fixo a obra. Se o soupera, o mellor collía pedir explicacións. Desapareceu a fonte. Agora alguén viu a fonte e vostede poña usted unha denuncia. Me diz a min. Quen é o alcalde, usted ou eu? Se sabe usted que aí se cae un delito, a súa obligación é... Non, se sei non. Eu hai unha foto dunha persona que a viu. Estou deixando constancia no pleno porque usted como alcalde terá que tomar nota destas cousas. Porque esa fonte era de Trasmiras, era nosa. Pero dígame onde está, porque eu non o sei. Se se vendeu terá que me dicir, pois vendémola. Se a regalou, pois terá que dicir regalámola. Eu, hasta incluso, teño dúda, se ao mellor parte desa fonte, non sei se estará que a cambiáramos para o parque infantil. Creo, pero non podo asegurar. E eu tampouco. Eu creo que as pedras, ou que é a base, que pasa? A cara non o sei. A cara esa que... Hasta incluso, mellor, non sei.
si será a mesma ou... A cara era que imitaba a do Jaime Galicia. Non, Penso que sí, que non, home, que non. Eu hasta incluso non sei se sería o mellor. Pero es como vai ter a cara. Penso que se fixera con esa idea. Que se decía un. Home, eu facía anos, eu era pequeno, pero... Pequeno, a ver. Eu creo que se fixera con a idea de que se parecera ao que era a alcalde de Cerveiras. Pero non o puedo asegurar. Eu creo que non vas desencaminhado, Vale. Porque tamén hai xente que dice a túa versión. Eu non sei, unha versión que sempre tuve desto é que se fixera como se fora un busto en honor ao alcalde que tamén... Pois eu a mí non se me parece nada. Chegou Emilio, botou a Doquín e tirou ca cara do exalcalde sabe Dios onde, porque tampouco sabe onde está. Pero eso... Ai, mi madre, vamos. Tiene que haber un registro donde se guardó Perfecto. O expediente da obra está abaixo. Revisaino as veces que queirades. Outra cousa. Gustaríame que retirara o que dixo. Porque é que non saber onde creo se mete unha fonte. Creo que tratei con moito respeto e con moita educación aos ex-alcaldes. Nunca estuvo na miña intención faltarlle ao respeto, sobre todo, máis que nada, por unha cousa, porque están difuntos. Entonces, a min gustaríame que por lo menos que non o diga. Pero mira, o respeto demóstrase. O que non se pode ter unha fonte, facer unhas obras e tirar con ela. Vale. Si ese é o seu respeto, xa o demostrou. Vamos, nin por asomo, é a primeira vez que escoito que eso que era o gusto de Jaime. E para dicirlle unha cousa, pareceme unha cousa imposible que ese grabado ou esa cara que tuvera esa intención. Pareceme imposible. Que haxe xente que o diga, perfecto, non o discuto. Eu é o primeiro que escoitei. Agora, que me diga que eso que era o gusto de Jaime, home, eu, gracias a Dios, ainda conocín a Jaime. É unha escultura en pedra. Eu non digo nin que sea nin que non sexa. Eu digo que esa cara dicen que era de Trasmiras da Fonte. Vale, punto. Perfecto. Vale, e unha última pregunta. Do tema das aceras que se fixeron que se están facendo en Vila de Rei. Vai quedar o cemento ca gravilla? Non se pon pedra? Xa sei que non se pode poñer plaqueta porque non autoriza o Camiño de Santiago, pero a pedra tampouco. Vamos a ver. É que iso é así. Esas aceras están feitas conforme nos indicou Patrimonio. E Patrimonio, agora, donde é Camiño de Santiago ou hai unha aceptación de Patrimonio, exige que ten que ser así. Chámase hormigón desactivado. Fixemos todo tipo de alegacións para que se puidera por todo o pueblo igual, con plaqueta, como están o resto das aceras. Pero agora hai ese criterio en Patrimonio, que ten que ser con hormigón desactivado. E o hormigón desactivado é así. É unha técnica que primeiro faise a cera, igualase toda a cera en hormigón, e despois o que se fai é darse un produto, que ese produto entra 1 milímetro ou 2 milímetros e deixa as pedras á vista porque desactiva o hormigón. Desliga o que fai a liga que poida facer o cemento. Entonces, a intención que ten Patrimonio é de que se vexa esas pedras e de que imiten un camiño tradicional. Entonces, eu ao mellor podo estar de acordo con usted e cos veciños, con quen non lle guste. Pensei que iba a quedar peor, teño que dicilo tamén, pero bueno, e só contemplan esa posibilidade? Non é que contemplemos nós. Non, o sea, Patrimonio. Solo. Pode ser... Todas as beirarrúas que fagamos no Concello que toque Patrimonio van ser así? Sí, porque a outra opción é pedra. Por que non puxamos pedra, entón? Porque económicamente é inviable. Económicamente é inviable.
Ainda facendo medio cacho, indo por partes? E deixar algo en condicións? Usted, cando goberne, tomará as decisións que tome. Esa decisión podíamos tomar. Perfecto. Pero é que eu o que quero é darlle servicio a todos os veciños. Non darlle a uns sí e aos outros non. Entonces, en pedra, se facemos en pedra, poderemos facer uns metros. Cumplindo a normativa e dándolle un servicio aos veciños, facemos moito máis servicio e moito máis traballo. Entonces, a intención é, xa que non nos deixaron facer en plaqueta, que eran menos metros, incluso, pero asumíamos ese custe. Fixemos esta parte en hormigón e agora intentaremos facer o resto do pueblo, o resto da travesía, e en canto consigamos a financiación, vamos a cambiar o resto inteiro da travesía a este sistema. O hormigón desactivado, que é o que nos exige patrimonio. E que quede, pois, todo igual. Todos os veciños que queden igual. E con servicio, pois, de aceras. Non a mellor como nos hubiera gustado, pero que teñan todos o servicio. Ou por lo menos o máximo donde podamos. Mais? Nada máis. Bien. Levantamos a sesión logo.